Bueno, eu tiña preparado un pouco así, un pouco as cousas como foron na miña vida. Meu pai era sastre, desde pequeno, pois, porque na miña época, o fillo maior tiña que seguir a tradición da familia por cuestións económicas moitas veces de vivencias, e este foi o meu destino xa de pequeno. O sea, tuve que empezar de sastre, con 6 anos xa lle daba a agulla e xa le veía algún coscorrón de máis por non corresponder co que dicía meu pai, porque me gustaba outras cousas. Gustaba máis o fútbol que darlle a agulla, pero bueno, a vida é así, ese foi o motivo polo cual, de alguma maneira, pois, seguín e tomelle cariño a algo que vale a pena dedicar tempo se estás contento co que faz. Eu estou contento co que fago. A segunda fase, pois xa foi a Mili, porque a Mili pois foi un viaxe, tocoume para Madrid, para o Pardo, e no Pardo pois íbamos só os dous gallegos, e os dous gallegos pois nun solo bar que había no Pardo, pois falábamos no noso idioma, que é o que nos gusta, é o que nos gustaba. Entón, acércasenos unha persona de Peixano, un señor de Peixano, digo, vos de onde sodes? Digo, non, nós somos de Lalín e tal. Pois eu son de Ourense. Bueno, total, que a conversación segueu e uns cuantos días, ao pouco tempo, dixo, e ti por que non queres montar unha empresa para facerlle a roupa á escolta de Franco? E eu dixo, pero se eu vou vestido de lorcho aínda, pero se teño este traxeciño que fai un mes que o teño. E dime, dixo, non te preocupes que estas cousas arreglas eu. Pois se arreglas ti. Total, que me di, mañá por a mañán, séntate, o sea, estate na porta do cuartel, un cuartel de 4.000 soldados, era importante. Estate na porta que vou eu e damos unha volta por ali e tal. Pois moi ben, pois vou, de acordo. Chega o tío vestido oficial da escolta. O que sodes moi novos non sabedes o que era a época aquela de Franco, porque tíñanlle máis medo, non respeto, medo. Total, que damos un paseo todo por a escolta, todo por o patio, el vestido oficial da escolta, e eu de traxecillo que ainda levaba o primeiro. Total, que demos o paseo, marchou, e bueno, xa nos veremos. A media hora xa me chama o capitán. E díxeme, oye, ti non podes, de alguma maneira, que queres facer? Dixo, que quero facer? Estás libre de todos os compromisos, olvídate. Nin tes horario para chegar, nin para marchar. Nin para facer instrucción, nin aprender instrucción. Vaite, non teñes que facer. E nada máis. E montamos unha empresa para facer roupa para a escolta de Franco. E non me foi mal, non me foi mal. Logo xa querían que me quedara ali, pero non me gustaba. Entón, como non me gusta, eu quero volver para ali. Porque en Lalín eu sentíame, bueno, é a miña vida, era o estilo de vida que me gustaba. Total, que me viñen para Lalín e claro, tiña unha certa experiencia, pero non técnicamente, non? Entón, naquela época había unha empresa moi importante en Redondela, non sei se alguén o recorda, pero era un Regojo. Regojo tiña 750 mulleres traballando, con don José de jefe, que era unha persona moi dura, pero moi humana, encantador, que te lo teña na gloria. Este home, pois estuve ali un ano, e despois deixeino xa, porque eu iba solo para temporalmente, e quería volver a seguir a miña profesión de autónomo. Total, que marcho para Barcelona, porque me había forrado uns cartos entre a Mili, os cartos da Mili e tal, pois había forrado unhas posibilidades que non tiña se non fora fixera estas cousas. Total, estuve en Barcelona aproveitei diseño con tecnología, digamos, de confección, que ten a súa técnica,
E isto, pois, bueno, pois ali estuve un tempo importante e regresei para Lalín ca idea de montar a fábrica. Naquela época, as mulleres nos pueblos, os pais aprendíanos todos a modistas, porque ou marchaban, non tiñan onde colocalas, eran familias amplias, e as mulleres aprendían a modistas. Entón, eu collín as modistas todas, que eran todas rapaciñas de 16, 17 anos, xunteinas todas nun local, e empezamos así a traballar xa con certa tecnología, porque eu conocía xa os sistemas de produción. E ese foi un pouco, digamos, o principio das cousas, non? A partir de aí, pois as cousas foron moi diferentes, porque fomos crecendo con moitas satisfaccións, porque eso de ver rapazas de 16, 17 anos que se casaban, que ligaban os rapaces, que de pronto, ligaban e casaban. Eu xa casi sabía tanto como un cura de como se casaba unha persona, non? Daba gusto, porque era a forma de vivir, non? Estaban traballando, tiñen un sueldo, aforraban os cartos e casábanse. Isto é moi bonito, é unha época que é un pouco pasada, como moitas cousas da miña vida, non? Entón, bueno, pois, eso todo terminou. Entón, empezamos a facer, bueno, pois, as cousas, creo que ben feitas, e con moitas satisfaccións. Foi un momento en que D. Manuel Fraga me concedeu unha medalla de Castelao, o cual me emocionou moito, porque, bueno, pois, eu son unha procedencia sencilla, a miña vida me costou moito esfuerzo, pero non tuve a suerte de outros. Por exemplo, do meu irmão, que quería ser cura, e foi para cura. Pero na miña casa ou eras sastre ou eras cura. O sea, aquí... Bueno, total, que non era cura. Pero, bueno, D. Manuel valorou seguramente con moito exceso, porque me apreciaba o meu traballo, e concede unha medalla que é unha maravilla. Porque sentirse galegos e sentir unha medalla de Castelao, eu sempre que levanto a vista, topo ca medalla. Desgraciada, o sea, quizá por vanidade, non por vanidade, non por sentimientos. Bueno, todo isto, pois claro, ten un desarrollo que despois ven todo un proceso de fabricación, que montamos a primeira fábrica xa con tecnologías moi ben. Entón, bueno, pois a mí non está mal que mire algo de vez en cando, porque cos anos, aunque aparento xoven, pois a veces estou mintindo. Entón, montamos as instalacións no polígono industrial de Lalín. Foi unha fábrica con unha capital enorme, unha tecnología moi grande. Conseguimos convencer a un ingeniero alemán que nos montara unhas instalacións moi modernas. E se me permitides esta vanidade, tamén vos digo que era das máis modernas de Europa. E isto era unha realidade, por o que producíamos unhas cantidades enormes. Bueno, todo isto, pois, ten o seu momento, ten o seu desarrollo, e xa chegamos a, unha boa consideración que tiñamos da sociedade. Entón, eu quixen apoiar algo o Camiño de Santiago, porque o Camiño de Santiago é algo moi importante para o galego que sinta a súa terra. Entón, collemos unhos modelos e fixemos uns vídeos de os modelos por todo o Camiño de Santiago, facendo paradas aquí, paradas alá, moi bonito, E despois, eu cometí unha imprudencia.
de decir, é porque agora non desfilan por a catedral. Entón, claro, estades vendo aquí o que está disfrutando da catedral. É que agora dame vergonza, casi de, pero como me permitían esta humillación? Pero era unha cousa consensuada, o sea, era un momento que tamén non era o que é agora, era un pouco diferente. Pero, bueno, quedei encantado. Total, que remato para que non se pesado, e teño que dicirche que a empresa xa fai uns anos que por a gestiona o meu fillo, que tamén se chama Florentino, por tradición, e eu, pois, hombre, axudo algo e disfruto botando con broncazo. Porque é que senón que faz? É un pouco a vida de un home que está moi contento consigo mismo, que está contento consigo mismo, porque tratei de ser unha persona correcta e ética na vida. E iso me satisface interiormente. Gracias.